De enquisas, non sei, Luismi, se queres participar, que equipos ves arriba, que equipos ves pelexando por playoff de ascenso? Aí estamos a ver o último campeón que é o Compostela. Por suposto, Compostela penso que debería estar arriba, igual que aínda que empezou mal o Racing como vimos, penso que tamén debe de estar arriba. O Somozas penso que o adestrador co Stilic penso que vai ser un equipo moi difícil de batir. O Arousa tamén penso que con a plantilla que formou tamén debería estar. 5 ou 6 equipos que depois algunha sorpresa que hai todas as temporadas, pero estos 4 ou 5 seguro. O 1-0 marcado por Santi, entre os mellores goles, o 2-0 Ollo marcado por Piscu, que voltaba ao fútbol español despois de, non sei cantas aventuras tivo por todo o mundo. Por certo, destacar a estreado Polvorín nesta terceira tamén. O filial do Lugo. Rocío, non sei se engades algún nome aos que dixo Luismi, candidatos? Si, eu na liña del Compostela, Racing de Ferrol, Somozas, Bergantiños e Arousa. E seguro que hai algunha sorpresa por aí. Claro. Aí temos os 5, Mosqui, atreveste así a apuntar algún nome máis? Oxalá que a sorpresa volva a ser o Alondra.